Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, xoves día 10 do mes de xullo, imos a falarlles de festas, porque esta fin de semana hai festas na Silva e tamén en Crobas, con unha parte gastronómica, pero tamén hoxe imos a coñecer a Comisión de Festas da parroquia de Cerceda, que falaba onte con nós sobre xa as próximas festas grandes que organizan, que son as do Carme. Falaremos das actividades culturais e deportivas todo este mes e o tempo de anotarse. Tamén o luns que ven hai unha recollida de plástico agrícola a que se poden anotar, e tamén falaremos da firma do convenio da central hidráulica reversible que teve lugar na xornada de onte. Por outra parte, o céspede artificial do Roxo se vai a renovar por outro de nova xeración. E lembramos que tamén se pode renovar o DNI en Cerceda o próximo día 30 de xullo. O programa Bos Días Cole, mañán último día para poder anotarse. Falamos da Escola de Balonmán na Silva e tamén do escritor cercedense Ramón Vilar Landeira, que publica un novo libro e mañán o presenta. Falaremos de doazón de sangue, este luns que ven se pode doar sangue en Cerceda, das viaxes do Inserso, do programa de benestar en balnearios da Xunta, da ITV de maquinaria agrícola que estará en Cerceda, tamén a finais, ou mellor dito, será na Silva, no campo da Feira da Silva a finais deste mes, e tamén falaremos de o tempo. As previsións para a xornada de mañán nos falan de un tempo que vai a ser, en este caso, pois alternancia de nubes e claros, será inestable. Comenzamos a crónica da xornada falándolles da renovación do DNI, porque o próximo mércores 30 deste mes de xullo se pode renovar o DNI en Cerceda. Os axentes da Policía Nacional virán cunha unidade móvil para realizar este trámite, pero tamén si queren para renovar o pasaporte. Dende o pasado luns xa poden pedir cita nas oficinas xerais do Concello ou na Policía Local, na planta baixa do edificio consistorial. Hai un cupo de 40 prazas. No momento de reservar a cita xa lle informarán dos documentos necesarios e tamén os precios de cada trámite. Como decíamos, tamén as actividades culturais e deportivas e tamén de informática que organiza o Concello de Cerceda para a próxima temporada, para o próximo curso, teñen de plazo para inscribirse durante todo este mes de xullo. Hai actividades como baloncesto, judo, ximnasia rítmica, patinaxe artístico, peque baile, manualidades, tanto en Cerceda como na Silva, hai inglés, cociña infantil, pádel infantil, escola de fútbol, tamén hai pilates para adultos, tanto en Cerceda como na Silva, hai yoga, hai clases de costura na Silva ou zumba no pabellón. Poden anotarse a estas e a tamén as de informática, que son para adultos de iniciación, pero tamén para nenos e nenas. Estas clases de informática tamén se poden anotar durante este mes. Poden facelo de xeito presencial no rexistro do Concello, na planta baixa, en horario de mañán de 9 a 1, ou pola sede electrónica www.cerceda.org. En cuanto á recollida de plástico agrícola, este vindeiro luns, día 14, se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. Decirlles que para solicitar esta recollida o procedemento sigue sendo igual que nas anteriores ocasións. Os interesados deben de chamar o teléfono de Medio Ambiente, o 881 04 67 76 para solicitar o servicio, indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa e debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Xa saben, deben previamente solicitar esta recollida, que é gratuita, que o Concello ofrece ás explotacións agrícolas e gandeiras. Na xornada de onte tiña lugar a firma do convenio para realizar a central hidráulica reversible no Lago das Encrobas. Un acto, insistimos, que tivo lugar na xornada de onte entre o Concello de Cerceda e a empresa Coventina Renovables, que nun principio vai a supoñer
50.000 euros de cartos para o Concello no convenio, pero que despois, máis adiante, esta obra que tardará en facerse sobre 5 anos, pois vai a invertir en Cerceda non só en impostos, sino tamén en postos de traballo. Calcúlanse que uns 400 postos de traballo vai a xerar a empresa mentras se está realizando esta obra. Algo do que falaremos tamén nos próximos días. Por outra parte, o céspede artificial do campo de fútbol do Roxo, de herba artificial, se vai a renovar por outro de nova xeración. O céspede artificial do campo de fútbol municipal do Roxo será renovado por un de última xeración, xa que o actual tapete leva moitos anos xa deteriorado e presenta un acosado desgaste debido ao uso intensivo que se fai das instalacións e ao mesmo tempo tamén a base na que se asenta a herba artificial presenta un notable deterioro, como tamén un sistema de recollida de augas. A Diputación coruñesa, a través do seu presidente Valentín González Formoso e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, firmaron un convenio a semana pasada para a execución da obra para que o ente provincial aporta 250.000 euros, cantidade que representa o 80% da obra. O resto, o 20%, o asume o Concello de Cerceda. Insistimos que se vai a renovar a superficie do campo de herba artificial con un material moderno, un céspede artificial de última xeración asentado sobre unha nova base elástica prefabricada. Actuarase tamén sobre unha superficie de 7.300 metros cadrados, dentro do que se incluye o terreo de xogo e as márxenes ao redor, donde se mellorará e se cambiarán as rexas da canle de recollida de augas. O plazo de execución se contempla a partir do momento da firma 6 semanas. Falamos de festas. Esta fin de semana hai festas en Cerceda, en concreto na Silva e en Encrobas. Na Silva se celebra o San Cristovo. Será este domingo, día 13 de xullo, donde a Comisión de Festas do Espírito Santo xa elaborou un cartel donde o domingo comenzará a 1, domingo 13 comenzará ás 12 do mediodía, con a misa solemne ás 12 do mediodía na honra ao San Cristovo, que é o patrón dos condutores. E despois haberá unha procesión polas rúas da vila con vehículos engalanados para a ocasión. Haberá premios para o mellor camión engalanado, para o mellor ciclomotor, tractor, turismo ou furgoneta. Haberá sesión vermú con Mar da Vila e un gran xantar no campo da Feira das Nenas, donde o precio por persoa é de 40 euros, nenos 7 a 12 anos 20 euros e os máis pequenos será gratuito. Todo a cargo da Pulpeira Guerra, que ofrecerá evidentemente pulpo, churrasco e demais, mentras que a taberna a cargo do Fogón o Bosque. Os tickets poden comprarlos nos establecementos da Silva ou cos membros da Comisión de Festas, ou se queren tamén no teléfono 679 96 25 36. Xa pola noite haberá unha gran verbena tamén con Mar da Vila. E o domingo que ven, día 13, tamén hai unha pulpada en Encrobas con motivo do ramo da Virxen do Carmen. A Comisión de Festas de Encrobas organiza unha pulpada ás 2:30 da tarde deste domingo que ven, día 13 de xullo, en Pontoxo. O menú será a base de entrantes, pulpo, churrasco, postre, café e chupitos. O precio para os adultos de 38 euros, de 7 a 12 anos 15 euros e os máis pequenos gratuito. Para sacar os tickets poden facelo cos membros da comisión, ou se que poden chamar por teléfono o 677 42 26 50. A sesión musical de tarde correrá a cargo do dúo Crazy. E na Festa do Carmen en Rodís será o mércores que ven, día 16. Festa do Carmen en Rodís, mércores que ven, día 16, donde a 1 haberá misa na honra a Virxe do Carmen. Despois, ali no atrio, actuará o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Na sesión vermú estará a cargo da Orquesta Os Magos, que tamén estará na verbena, para rematar a festa con música local. Todo o organizado polo equipo de fútbol Rodís e a Asociación Carballo Jordo, que informa tamén os veciños que queiran colaborar, se poñan en contacto ca directiva do equipo de fútbol do Rodís. E hai máis festas, as festas do Carmen en Cerceda, que son 3 días de festas, o 18, venres
19 sábado e 20, que é, en este caso, domingo. Son as festas do Carmen en Cerceda. Esta semana, na xornada onde tivemos a oportunidade de conversar con gran parte da Comisión de Festas no propio campo da feira. Ali estivemos con Marta, con Samuel, con Josito, con Paula e con Lidia. Faltaban Claudia e Lucía, que non puderon estar por motivos laborais, e isto foi o que nos dixeron das festas de Cerceda. Agora para o Carmen son 3 días, no Carmen fixemos, ou digo, no San Antonio fixemos tamén 2 días a máis o vermú. Empezaremos o viernes 18 de julio, empezaremos ca misa solemne a Virxe de Fátima, despois teremos aquí no campo a sesión vermú, e á noite pois teremos a Orquesta Furia Joven e máis o DJ David Bermúdez. O sábado teremos misa solemne pola Virxe do Carme, e despois teremos sesión vermú con 2 reflejos, e á noite unha gran verbena con Olympus, 2 reflejos e un DJ. Unha gran verbena porque tedes unha orquesta de renome, non? Sí, a Olympus, que é bastante grande e famosa. Esperades que veña moita xente. Esperemos. Encher o campo todo e disfrutar. O domingo teremos tamén a misa solemne polo Santísimo Sacramento, despois temos tanto na sesión vermú como á noite o trío Alborada, e nada, a disfrutar o último día. O domingo tamén tedes dedicarlle un pouco tamén a rapazada, aos nenos, non? Sí, pola tarde temos as colchonetas e, bueno, a festa da espuma para os nenos, para que eles tamén poidan disfrutar. E, bueno, é gratuito. Bueno, levades, despois de o San Martiño ano pasado, xa levades varias festas feitas, non? Que tal, como sendo tan xóvenes? Eu pasei no ben, é verdad que é máis cansado que cando és unha persona que non é da comisión, é ben, sí, só ben disfrutar, hai que traballar máis, levantarse máis cedo, e tes que estar sí ou sí, estar atento, pero, ben, foi unha experiencia que me gustou. A min, por hora, sempre me dixeron que lle gustaron moito estas festas e que, ao ser Cerceda, que lle parecía que estaban bastante ben. Hai unha parte importante das festas que recaudar e conseguir que isto cadre, non os números cadren, que xa levas uns cuantos anos en elo. Como vai este ano? Vai ben, a ver, aquí o que é o centro do pueblo mellorou un pouco, o que sempre falábamos dos pisos, pero este ano mellorou. No resto xa terminamos, así que se hai alguén que non nos viu, é porque non estaba na casa, entonces poden pagar na peluquera, ou na banca, ou a calquera de nós que nos vexe por aí. Como novidade este ano había a posibilidade de pagar con TPV, non? Pagar con tarxeta. Eso tamén é unha idea novedosa, funcionou? Sí, funcionou, porque ademais había tempo que a xente que o pedía, porque claro, agora nestes tempos non hai nadie que teña cartos no bolsillo, prácticamente nadie. Entonces funcionou moi ben, o ano que ven volvémoslo a poñer. A min o San Martiño fixemos un par de xogos entre a comida e a festa da noite, todo o mundo quedou moi contento, ca comida igual, e no San Antonio pois a xente tamén nos dixo que o fixéramos moi ben, e esperemos que neste Carmen pois sigamos nesa línea e a xente lle guste. Este ano, Chinche, cedédelo para que intentedes recaudar cartos directamente. Sí, porque, bueno, era o que che comentábamos antes, e se despois o tempo non é o que esperamos, pois se o temos nós é un pouco máis complicado recaudar o esperado, entón así imos ao seguro e tamén pois, nos quitamos un traballo encima bastante grande. As festas sen xente non se fai, entón o importante é que veñan e que disfruten para que poidan seguir habendo festas durante moito tempo. Estades vos aquí representando a comisión, pero sodes máis, non? Sí, estamos Lidia, Paula, Samuel e eu, e bueno, quedan 2 rapazas que son Claudia e Lucía, que tamén nos axudan en todo, pero bueno, por motivos laborais non poden estar hoxe aquí. E bueno, tamén queremos darlle as gracias a Ana, porque é verdad que sin ela non poderíamos ir recaudar, porque ela é a que nos dixo a que casa temos que ir e a todo, e axudounos sempre. Ante preguntábamos polos veciños que como están colaborando, pero tamén as institucións, empresas, isto que tal está colaborando? Ben, as empresas, bueno, de feito está o libro, que entregamos un libro a todo o mundo que paga, entregase un libro, e hai 100 e pico empresas. As empresas, moi ben, todas, incluso empresas de fora que non teñen nada que ver con isto e apoianos. O Concello? O Concello igual que sempre, sí, igual que sempre. Pois deso seguiremos a falar a medida que se acheguen as datas, e lembramos que despois queda pendente aínda a festa do Cochiño, que será o 26 de xullo. Deixamos atrás as festas, falamos do programa Bos Días Cole, ese programa de conciliación da vida familiar e laboral que se leva a cabo tanto no colexo
o cruce de Cerceda como no Celso Emilio Ferreiro da Silva. Por parte do Concello se ofrece esa posibilidade de que nenos e nenas podan ir antes do horario lectivo ao centro escolar. Dende as 7:30 da mañán xa poden estar ali atendidos por monitores e incluso tamén almorzar. O prazo para anotarse remata mañán, día 11 de xullo. Mañán sería o último día para poder anotarse. Poden facer a reserva por sede electrónica na páxina web do Concello ou no rexistro presencialmente. E se teñen algunha dúbida, poden chamar ao 981 68 60 68. Falamos agora da Escola de Balonmán que bota a andar na Silva. A Federación Galega de Balonmán organiza unha Escola de Balonmán na Silva, na Polideportiva Municipal. Será todos os luns e mércores dende as 3 da tarde ata as 4 para edades comprendidas entre os 5 e os 14 anos, insistimos na Polideportiva da Silva. O precio é de 20 euros o mes. Poden anotarse por correo electrónico en sumatedeporte@gmail.com ou, se queren, por teléfono no 686 27 52 04. Falamos agora do escritor cercedense Ramón Vilar, que publica un novo libro. Moncho Vilar Landeira volve a publicar unha nova obra que fusiona literatura e xornalismo. A obra chámase Nos estamos ben, non? Despois de pasar 6 anos sin presentar outro libro, este próximo venres mañán, día 11 de xullo, na Praza dos Libros de Carballo, presenta Nos estamos ben, non? Unha obra que está publicada por Espiral Maior, un autor, o cercedense, Ramón Landeira, que en este caso presenta mañán en Carballo, despois de 6 anos sin publicar nada. O libro, os anteriores, xa foron un éxito, lembren os televisores estrábicos no 2014 ou Un peixe no parque no 2019. Ramón Vilar Landeira, de Rodís en concreto, licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela, traballou como redactor na Voz de Galicia, no Faro de Vigo, no diario digital Vieiros, o que dirixiu. Na actualidade é mestre e profesor de Lingua e Literatura no ensino secundario. Publicou, como decimos xa, 2 libros, este é o terceiro que esperemos que lle vaya moi ben. Falamos de doazón de sangue. O luns que ven, día 14, pódese doar sangue en Cerceda. No campo da feira de Cerceda estará o clásico autocar branco doados. Luns 14, luns que ven, pola mañán de 10 a 2 e pola tarde de 4 a 9 se pode doar sangue no campo da feira de Cerceda. Tamén lles falamos dos viaxes do Inserso, porque de novo convocouse o aprazo para anotarse as viaxes do Inserso. En este caso, o prazo xa abriu para participar e vai a estar aberto ata o 23 de xullo. Así que xa saben, ata o 23 de xullo poden anotarse nos viaxes do Inserso. Se teñen algunha dúbida, poden informarse ou que lle axuden a tramitalos a través dos servicios sociais do Concello. Están na terceira planta da Casa do Concello ou poden, se queren, chamar por teléfono o 981 68 60 68. E tamén abriu o plazo para o programa de termalismo do Inserso, do programa de Benestar en Balnearios da Xunta de Galicia. O programa de Benestar en Balnearios da Xunta de Galicia é un programa que a Xunta pon en marcha para estadías de 10 días en réximen de pensión completa, con aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro. Dirixido a persoas maiores, o prazo de inscripción rematará o próximo 16 deste mes de xullo. A ITV de Maquinaria Agrícola, pois a ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar dende o 24 ata o 31 de xullo no campo da Feira de Cerceda agás os festivos e o fin de semana, é dicir, estará o 24 e logo volverá a estar o 28, 29, 30 e 31. En este caso, lembren que o 31, último día, só estarán pola mañán. Se alguén quere pedir cita previa, pode facelo no 981 92 80 80 ou se queren na súa página web www.sicitv.com. Agora falámosles nos deportes de
xadrez, porque o pasado domingo disputouse en Cerceda o 9º torneo de xadrez. Achegáronse a participar de diferentes lugares de Galicia e de fora da comunidade un total de 99 persoas inscritas, nas que se repartiron entre os gañadores 800 euros. Era a 9ª edición deste torneo, donde dende o Concello organizador agradecen a todas as persoas participantes, en especial os participantes do noso Concello, que tamén eran bastantes. Os premios foron entregados polos concelleiros Óscar Golán e Suso Rama, que se achegaron ali pola tarde do pasado domingo para disfrutar desta proba que encheu durante toda a tarde a Polideportiva Municipal de Cerceda. Xa rematamos co tempo. Durante mañán venres agardamos que novamente persista a inestabilidade atmosférica. Con esta situación, mañán teremos ceos con abundantes nubes baixas na mitade oeste, que en este caso pode traer tamén bretemas no litoral atlántico ao longo da xornada. As temperaturas sufrirán un acusado descenso, especialmente nas máximas. Os ventos soprarán do suroeste, frouxos rolando a noroeste pola tarde. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.